Chamo mi Maruxa, estudo e teño 8 anos. Estudo no Colexio Ponte dos Brozos e vou vos a recomendar o Colliño Branco. Un día o Colliño Branco foi buscar coles a súa horta. Cando volveu, a porta estaba pechada. Entón, petou, toc, toc. E saiu unha voz ronca que dixo: "Quen é?" Entón o Colliño Branco dixo: "Son o Colliño Branco que veño de buscar coles a miña horta." E a voz ronca dixo: "Pois eu son a cabra cabresa, e como non fuxas a presa, sáltote encima da cabeza." Entón o coelhinho branco saiu buscando axuda dali. Entón, a todos os que encontraba polo camiño, ninguén quería ir con el. Ata que encontrou unha formiga que lle dixo: "Que che pasa?" Entón o coelhinho branco dixolle: "Pois que fui a buscar coles a miña horta e cando volví a porta estaba pechada e dentro estaba a cabra cabresa que me esmaga." Entón, a formiga rabiga dixolle: "Pois aí vou contigo, non que tiña medo unha cabra catina." E se queredes saber máis, lede o conto do coelhinho branco, que o escribiu Xosé Ballestero e Óscar Vilán. A min gustame porque é educativo e ademais apréndese que as cousas pequenas non sempre son insignificantes.